O pasado 18 de outubro, as cooperativas agrarias ICOS, Aira, Agris co el plan Ecogasar asinaban formalmente a escritura da súa integración, que se fará efectiva a partir do 1 de xaneiro de 2018. Aira será o nome da nova cooperativa de primeiro grao que contará cuns 3.000 socios de base. O presidente da cooperativa chantadina ICOS, Javier Taboada, falounos deste movemento que se ven xestando dende hai meses. A fórmula é moi sinxela. Había unha cooperativa que habíamos creado xa entre máis cooperativas, que é a fábrica de Aira en Taboada, que nesta zona é moi coñecida, sobre todo pola instalación, porque se ve desde moi lonxe. Entonces, as cooperativas que entramos neste proceso de integración, pois consideramos que o nombre, digamos, que é unha participada nosa, pois porque eliminaba moitas reticencias entre as cooperativas, onde podía ser a sede social, de si que nombre quedaba, outro nombre. Entón, bueno, en torno a Aira tamén xa timos, digamos, que cooperativizado o 35% da nosa actividade, 35% da facturación é pienso que se fai na fábrica esa, non? Entón, o que facemos un proceso estas cooperativas é que somos as dueñas mayoritarias de Aira, volvemos a Aira a ser unha cooperativa de primeiro grado, e Aira, pois, digamos que por un proceso de integración por absorción, pois absorbe as cooperativas que ao final decidimos participar. Cooperativas das zonas de Sarria, Becerreá, outras de Lugo Centro e a de ICOS e Aira, que integran a boa parte do sector no sur de Lugo, parte de Silleda e en menor medida Ourense. O domicilio social estará en Taboada, pero non desaparece ningún dos centros de traballo existentes nestas zonas. A fusión fora aprobada polas respectivas asembleas xerais en xuño e Taboada cree que vai reforzar precisamente eses ámbitos de traballo. Os obxectivos estes pois son variados, digamos que na zona onde vos tides a audiencia, que é a zona esta da Ribeira Sacra, máis da Ulloa, por aquí, pois digamos que aquí xa a cooperativa que traballaba pois era ben ICOS ou unha parte de Agris, e digamos que son as cooperativas que participan neste proxecto un pouco máis desarrolladas a nivel de servicios e a nivel de todo isto, non? Entón, digamos que vai haber algúns campos máis de traballo con máis solidez, pero aquí non se prevé que haxa unha gran melloría de servicios, non? O que sí que se vai universalizar, pois, digamos, a todos os outros ganaderos que participan, non? E, bueno, aquí as ventaxas veñen por dúas cuestións. Unha, digamos, que ao ter máis volumen das optimizar un pouco mellor os recursos, já hai algunha economía de escala que se aforra, xa non moitas, porque que xa se habían feito proxectos de integración e xa non hai moita duplicidade de coste, nin había competencias entre elas. Esa é unha ventaxa. A segunda gran ventaxa é a especialización. E, pois, as grandes sinerxias e as grandes cuestións destes procesos, que sí que é certo que despois que perdes unha certa cercanía cos socios, hai que buscar as fórmulas para non a perder, porque eso tamén é malo, pois, bueno, fundamentalmente son de poder abarcar ou poder atender a grandes proxectos de inversión, como, por exemplo, no que estamos inmersos tanto Aira como ICOS, que é ahora en generar valor na transformación do produto estrella nesta zona que é leite. Tamén pensamos en vendernos a generar valor no produto da carne, é dicir, que estamos xa noutra fase. Entonces, aí, pois, lógicamente, canto máis volumen tes máis volumen de materia prima, tes máis poder de inversión, tes outras cousas. Por outro lado está o reforzo do poder de decisión ou de presión en cuestións que afectan o sector. As políticas generales influyen moito, xa se ve que sempre che veñen de lonxe de Bruselas, co cual nin te conocen, ou de Madrid, ou de un grupo deste tipo, pois pode facer defender un pouco máis nos seus intereses, non en cousas empresariales, senón en políticas generales, que é moi importante. Xa non só para defender os intereses, senón estamos vendo que a nosa política de defensa do medio ambiente, de aproveitar os recursos naturales pero dunha maneira sin esquilmalos e todo isto, pois, que se está dando conta na sociedade que vai por aí, e de que o tema das cooperativas que aguantan mellor esas crisis que outras empresas. Entón, pensamos que é o momento de aproveitar e incidir máis neses temas que a sociedade está moito máis sensible.
Taboada agradeceu a constancia de todos os socios de ICOS, tanto dos activos como dos que fixeron posible chegar a este punto a cooperativa, pese a que xa teñan pechadas as súas explotacións, manteñan esa participación do proxecto. Dos 3.000 socios que serán rondan os 2.000 os que manteñen a actividade.